O caldo de osos move a centros de persoas. A 27ª edición da festa de exaltación do prato típico taboadés non defraudou no día de onte pese ás chuvias e ás baixas temperaturas. A degustación deste manxar de culler foi un dos actos máis agardados. Tocando ás 2 da tarde, o recendo das potas de caldo dos restaurantes de Taboada chamou os asistentes a agardar cun caimán para gozar dun bocado exquisito. E despois tocou facelo nos restaurantes e casas do municipio. Compras a taza e pois hai que agardar a cola e hasta que te sirva. Eres de aquí, de Taboada? Sí. E que crees que ten o caldo de osos para que lle guste tanto a toda esta xente? Ten algo especial, hai moitas zonas que non conocen isto, ten o seu especial. Onte houve unha ruta polos bares, hoxe hai o caldo de osos e mañá por veñen o día dos carnavales. E non perdedes unha? Non. Festa diaria. De onde ves, Marcos? Da Coruña. Ves da Coruña, a probar o caldo de oso? Sí. Que che parece? Moi bien, moi bueno. É a primeira vez que o probas? Sí. Que gustache? Mucho. Que é o que máis che gusta do que levas? As patatas e os garbanzos. Vas a repetir? Sí. Estás facendo cola para repetir? Sí, para... Que che gusta tanto? Pues no sé, está moi rico, tiene moi buen sabor. A ti tamén, supoño que che gusta, pero vas máis despacio, non? Sí. E o que máis che gusta do que leva o caldo? A carne. A carne, esa que ven pegada ao oso. Sí. Hai moitos anos que coñeces este plato, o caldo de oso? Sí, hace moito. De onde vides vos? De Vigo. Yo de Madrid. De Vigo, de Madrid, vides expresamente por esta data. Sí. Pero, que máis facedes, aparte de probar o caldo? Pues, logo vamos a comer con la familia. Caldo tamén? Sí. Muy bueno, sí, que está. De onde ven vostede? De Castelo. De aquí de Taboada, logo. Sí, sí, sí. Entonces é unha experta en caldo de osos. Querlo. Está carelludo. Está bon? Está bon. Está baril. O que ten é unha área de sal para beber. É logo. Vostede sabe o cociñar tamén? É. Vostede tamén o sabe facer? O caldo. Fai non é a meo. Tamén ten que aprender vostede. Eu? E a comelo. Eso non pode ser. Eu fago un biseo, unha costilleta, frito unhas patacas, yo. Eso xa é meterse moito lío, non? Claro que sí, elo. Sí, sí. Bueno, que secreto ten o caldo de osos que fai vostede? Bótalle algo así especial? Pois unhos garbanzos, unhas patatas, unhos huesos, un pouco de pimiento, un poquito de cebolla, e un pouco de chirivía, e sal. E moito tempo cocendo? Hasta que estean os huesos. Canto tempo, máis ou menos? Bueno, eso non te podo aproximar. Bueno, e hoxe tamén vai facelo ou vai comelo aquí na vila? Eu fago moitas veces, ¿sí? Porque eu mato cerdos. Tamo cerdos e fago moitas veces. Cociño moitas veces. Cando teño invitados... A festa non faltaron numerosas autoridades do ámbito local, comarcal, provincial e autonómico que participaron na apertura oficial do evento. Os veciños recibiron con aplausos e agarimo o pregoeiro o exxogador do Celta de Vigo, José Manuel Albelo. Veciño de San Mamede da Torre, amante do seu municipio familiar e da vida do rural que lle ofrece Taboada. A miña infancia aquí é parte da miña xuventud. Despois, bueno, pois, o que vimos aquí, a gastronomía, a recordar un pouco o que é este concello, o caldo dos osos, todo o que ten, un pouquiño reivindicando todo isto, sí. Falaba vostede que, bueno, regresar é un pouco como sentirse libre, non? Recuperar a liberdade. Sí, era como volver a orixen, a donde estuveches, donde te criaches un pouco. As grandes ciudades o que teñen é que a veces son un pouco agobiantes. Entonces vir para aquí, estar un pouco a teu aire, sobre todo cando eres pequeno, non tes problema de cruzar unha calle, de coches, de nada. Entonces sentíase un pouquiño como con esa libertad. E aparte porque sempre estaba familia, estaba meus tíos, meus primos, e al final sempre estaba un pouco con eles. Era como volver ao orixen de todo.
A xornada, ademais da gastronomía propia, cun menú composto por caldo de osos, costela de porco, filloas e queixo con marmelo, nutriuse de actividades culturais e de ocio. Actuacións coas bandas da vila, exposición de coches clásicos, tapas e viños que ofrecen o local de hostalería, baile con unha orquestra e ruta polo románico foron algunhas das propostas da programación que impulsa o Concello de Taboada. O día non acompaña, pero isto está cheo igualmente, non? Sí, bueno, a suerte esa que a xente, que dicíamos máis veces, pues bueno, vai a sentar xa como cita a festa do caldo de osos, a suerte que timos, bueno, que o día non nos acompañou por moito, pero bueno, xente, a pesar de todo, pues hai bastante, contentos de que sexa así, non? A xente móvese fundamentalmente por a gastronomía e por este prato, pero tamén nos últimos anos incrementou moito a oferta de actividades que rodean todo isto, non? Sí, como vedes, Ana, cando fixemos a presentación e outras presentacións, bueno, dimos unha serie de actividades que vai un pouco para complementar todo o día, para que a xente, polo menos que nos visite, pois que teña ocupado todo o día, que se poda divertir con distintas actividades. Trátase de promocionar o concello no seu conxunto e favorecer a actividade económica local. Algo que se acada tamén mediante a gran feira e exposición de produtos de artesanía, gastronomía e viños da zona. Os produtos do porco son aquí os protagonistas e en época de entroidos e pratos de culler. A calidade e o valor do feito a man non están rifados coa profesionalidade. Estivemos no stand que tivo o primeiro premio no concurso de decoración e ambientación. Que é o que máis vendiches hoxe? Un pouco de todo. Morcillas máis ben, o que máis se vendeu. Esas morcillas tan especiais que facedes que todos os anos teñen moito éxito, non? Bueno, pois parece que lles gusta a xente. Facémolas de mazá, de arroz, e cebola, e azúcar e aceite, nada máis. Outra vez volvestes gañar o premio pois pola decoración do stand, pola súa colocación. Moito vos esmerades porque sempre hai premio. É que a xente non se esmera, non traballa e non pode ganalo, pareceme a min, porque tú non ves ningún outro como o noso. Nos pasamos o traballo para facelo.